Presentámosche o programa Por Talento Dixital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias dixitais. Quereslle sacar o máximo proveito ao teu móvil? Móvil Proactivo, simplifica os teus trámites e goza do lecer dixital. É un curso presencial deseñado especialmente para persoas con discapacidade. Nesta experiencia formativa de 8 horas, descubrirás como facer xestións electrónicas de xeito seguro ou como aproveitar os recursos dixitais para gozar do teu tempo libre. Aprende cousas tan útiles como xestionar a túa clave PIN, facer un Bizum, buscar nos portais de emprego, comprar en liña, reservar unhas entradas. Estes son os contidos do curso. Clave PIN, banca electrónica, portais de emprego, compras en liña, Bizum e lecer. Con este curso non só simplificarás as túas xestións, senón que tamén gañarás independencia, confianza e máis tempo para gozar. Mellora xa as túas competencias dixitais co curso Móvil Proactivo, simplifica os teus trámites e goza do lecer dixital. Apúntate, chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11. Financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.